Son Emilio Ramil, director da 8ª campaña de excavación arqueolóxica no Castro de Sá na Pastoriza, sendo promotora da Dirección Xeral do Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia. O obxectivo desta campaña foi a excavación do bastión dereito e paramento interior da muralla. A superficie de intervención foron 70 metros cuadrados. Sumáronse ata 10 metros do paramento interior da muralla, construída con pedros de mediana e gran tamaño colocadas ao oso, cunha altura media conservada de ata un 10 metros, así como a curva do bastión dereito que continúa baixo o perfil ata unirse ao paramento exterior. Recuperouse tamén un pavimento empedrado, vía pétrea de comunicación polo interior da croa, en moi bo estado de conservación, así como parte dun muro dunha estrutura habitacional adosada ao paramento interior da muralla. A estrutura defensiva consolidouse, engadíndose ata 4 fiadas, utilizando como materia prima a pedra procedente do derrube da propia muralla.